A podóloga Virginia, que opinas deste tipo de calzado? Pois o interesante é que é beneficioso para algúns pacientes e para outros non. Entón, será o podólogo que teña que determinar se o paciente pode levalo ou non. O interesante é que teña capacidade para alante nos dedos, porque senón é verdade que vai favorecer que se formen os juanetes. O calzado convencional suele ter a punta así e desvía os dedos. Eso sí que é moi interesante. E despois, o que non quizáis non é tan interesante que sexa plano. Hai pacientes que non poden ir completamente plano. Por exemplo, se tes unha tendinopatía do tendón de Aquiles ou, bueno, moitas outras. Moitas veces hai que combinar unha plantilla que se pode combinar nun zapato barefoot e xa o podólogo vai decir se ten que poñer algunha peza extra ou o que sexa. Hai que estudar as particularidades e acudir ao profesional para que nos aconselle. Non todos temos calzado barefoot na casa, pero aquí fixemos unha escolma dos zapatos que adoitan protagonizar os nosos roupeiros, digamos, e queremos ilos analizando da peor das opcións que a que teño aquí diante a que é non a mellor, senón a menos mala, digamos, vale? Imos empezar porque penso que moita xente da casa vais a sentir identificada pois con este fondo de armario para os nosos pés. Mira, neste lugar temos este zapato en punta, destalonado e cun tacón máis que considerable. Esta sería a quinta das opcións. Eso es. Isto é o que paga a miña hipoteca, básicamente. O sexa, estreito, moito tacón, bastante ríxido, aquí que non se move. Isto dá cartos aos podólogos. Acaba dando problemas. Es que non poden pregar a raíña, non? Leticia. Sí, precisamente por un problema, non? Efectivamente. Bueno, pois aí estaría, seguro que moitos teñen deles na casa, non é a mellor das opcións. Imos hacia baixo e aquí temos, pois mira, un botín tamén cunha punta bastante estreita, menos tacón e con bastante suxestión aquí. Sí, a diferencia entre un e outro é que ten un pelín menos de tacón e que o pé vai un pouco máis suxeto. Pero tamén me paga a hipoteca. Tamén, non imos moito a mellor. Son bonitas as botas. Sí, a ver que temos por aquí. Bueno, un clásico, sobre todo agora cando chegue o bo tempo, si é que chega. As típicas chanclas, non? Flip-flops, non sei como se lle chama. Sí, unha chancla de dedo, non? A ver, isto dá moitas fascitis, as famosas fascitis, porque a xente non está acostumbrada a ir en plano e de repente vai en plano e a cope bailando. Ou sexa que tamén... Mira que parecen inocuas, pero... Isto non axuda... Hai xente que mellor que poida ter un juanete, se vai metendo o dedo, non axuda a separalos? Xa, podería parecer, pero non hai control biomecánico, polo tanto, que os xoanetes formanse moito pola mala biomecánica, pois... Non hai unha ortopedia. Bueno, parecen inocuos e non o son. A ver que temos por aquí. Ímonos quedando xa sen opcións. Espérate, que isto ten o seu aquel. Ah, bueno, as típicas bailarinas, non? Que tamén están super de moda. Sí, a ver, bueno, a cosa é que suelen ser bastante estreitas. Non teñen moito control, digamos, pero, bueno, mellor que o resto, sí. Claro, ser así escotadas, tes que facer un pouco de tensión para que non marchen do pé. Vemos a última das opcións, a mellor de todas, parece ser. Son as zapatillas deportivas. Sí, unhas deportivas que terá todo o mundo na casa. E aquí xa temos elementos de control, o sea, os cordós, o ideal sería que se doblase facilmente por aquí e que non teña moitísima altura, pero e que é moi importante cando elixades que isto non seña moi blando, porque senón ides camiñando así. De todos os sitios mellor esas que estas, non? Que son máis planas. Depende de tu biomecánica. Non sei ter iso. Biomecánica. Moitas grazas, Virginia. A vos. Moitísimas grazas.